Ata que se xubilou no ano 2006, Marisa Neo Mejuto, Dona Marisa, foi mestra durante cerca de 40 anos. Todos menos un traballou en Rois, primeiro nunha escola rural da aldea de Xei, en Buxán, e logo no Colexio dos Dices. Non foi casualidade que Marisa acabara en Rois, pois o seu home era de Padrón, vivían xa no municipio e buscaba un posto próximo. Xei foi a súa primeira opción cando puido pedir destino, pero antes tivo que pasar un curso en Muxía, afastada da súa familia e deixando na casa unha filla de só 2 meses. E foi un esforzo grande porque hai que reconocelo. Con unha filla recién nacida, que naceu no mes de julio, o 11 de julio, ela en setembro tuvo que marchar para lá. Foi moi animada por parte miña e sobre por todo por seu pai. As cousas, con todo, non habían ser moi fáciles. Corrían os anos 70 e a escola de Rois estaba desperdigada por distintos edificios. Os claustros de profesores fixéronse máis dunha vez na casa da propia Marisa por falta de luz. Bueno, estas son dúas fotos do comedor escolar que había antes da construción do colexio que coñecemos agora. Como ves, pois as paredes están sin recebar, sin pintar, e bueno, estaba tamén un edificio aparte das outras escolas, dos outros cursos. Marisa, primeiro como mestra, logo como xefa de estudos e de seguido como directora, tiña claro que había que facer un novo colexio e non parou ata que o conseguiu. Promoveu xestións e xuntanzas con responsables do Ministerio de Educación e instou os donos dos terreos a cedelos para construir o actual CPI dos Dices. Neste colexio dos Dices, Dona Marisa formou varias xeracións de roisenses ao longo de 30 anos. Coñecín a Doña Marisa no Colexio dos Dices, en Rois, en sexto de GB. Bueno, evidentemente pasaron moitos profesores pola miña vida, pero ela, sin duda, deixou unha pegada moi importante, moi especial en min. Nunca olvidarei as súas clases. A súa vocación, a súa empatía e a súa preocupación porque o alumnado prosperase deixaron unha fonda pegada nas nenas e nenos dos que foi mestra. Pois Marisa de profesora era unha mulleriña que se preocupaba moito por nós. Conocíanos a todos, gustáballe o seu traballo e día a día o demostraba. Nun tempo no que nas aldeas moitas rapazas e rapaces estaban abocados a traballar no campo, Dona Marisa loitou porque continuasen os seus estudos e tratou de ofrecerlles novas oportunidades que marcaron o seu futuro. Eu agora son profe e mírome nela e recordo pois esa implicación nas clases que tiña ela. Bueno, pois esa dulzura das súas clases, ela era moi especial, moi especial. O gusto pola lectura, por a pintura, eso todo quedoume dela. E intento transmitir aos meus alumnos os valores que ela me inculcou. Moi activa e motor da comunidade educativa, Dona Marisa participaba en excursións, disfrazábase no entroido xunto co alumnado e promovía representacións de teatro e todo tipo de actividades culturais como a creación dun coro colexial. Bueno, esta foto é moi bonita porque ela era profesora, foi profesora de plástica toda a vida, e esta é a representación do cuadro das meninas feito polos rapaces, os traxes con papel, e bueno, creo que é moi significativo do que ela facía. Outra das súas contribucións foi a introdución do galego nas aulas. Prestou o seu apoio aos primeiros profesores dos Dices que deron matemáticas e lingua en galego, o que lles valeu a apertura dun expediente. Dona Marisa, xunto co resto do profesorado, recolleu sinaturas e non dubidou en ir á folga para defendelos.
Impulsou tamén o transporte escolar, consensuando coas familias o incremento de paradas. As melloras no colexio foron sempre unha das súas prioridades. Había unha cousa que nos fastidiaba, e é que se a mesa de ping-pong deixábamos de usala, mira que tal, po colexio. Os libros destos que leíamos de pequenos, de los 5, non sei cuánto, po colexio, levaba todo po colexio. Agora entendo, pero en ese momento hai veces que non o entendíamos. E que Marisa Neo compaxinou o seu labor de mestra coa crianza de 3 fillos que tamén foron alumnos seus. Era estricta cos nosos estudios, pero ao mesmo tempo tiñamos todos os tres claro que no colexio ela non era a nosa nai, que era unha mestra e que como tal a tiñamos que tratar. De feito chamábamoslle Doña Marisa, porque eso de mamá, levantar o brazo e mamá non. Pois a min doume un ano de clase en concreto, en octavo, e na excursión de final de curso, pois querían que fora ela, e dixen, me acordo que me puxen de ninguna maneira, na excursión no, por favor, eso no, que me dé clases, pero a excursión no, e non foi, ao final, no. Mestra de plástica, unha das súas grandes afeccións foi sempre a pintura. Sí, ela empezou, bueno, cando nós éramos pequenos, comenzou a pintar, e, bueno, era unha afición que tiña, e despois empezou a expoñer, fixeron ela e unha amiga unha primeira exposición en Padrón da comarca de pintores, despois continuouse facendo varios anos, despois tamén chegou a expoñer en Pontevedra, na Bienal de Pontevedra, en Madrid, tamén, como era unha exposición sobre a migración galega, ela tiña un cuadro así de un neno labrego, moi, bueno, que era bastante representativo. Esta paixón pola pintura tamén lle inculcou o seu alumnado, ao igual que o seu gusto pola lectura. Nunha clase de plástica, lembrome que dibuixara unha paisaxe de outono, gustaralle moito e mandoume a repetir, pero na súa mesa, na mesa do profe, bueno, pois pintar ali a acuarelas un tronco dunha árbore cunha charca. Bueno, os meus compañeiros sentiron unha certa envexa porque estaba ali na mesa do profe, pero para min iso significou un apoio pola súa parte moi importante. E despois cal non foi a miña sorpresa que cando fun pasados uns anos á súa casa tiña ese cuadro que lle fixera nun marco ali na súa casa. Bueno, eso emocionoume moito. A emoción aflora cando Nieves e Marcelino recordan as vivencias con Dona Marisa e a grande influencia que ela tivo nas súas vidas. A homenaxe do Concello de Rois neste Día da Muller a que foi a súa mestra é para eles máis que merecida. Cando me enterei que se lle iba a dar esta homenaxe, a verdade é que me emocionei moito, que se acordara de min, eu tamén me acordo moito de usted, e bueno, pois ninguén mellor que usted pode é merecedora deste premio tan importante para as mulleres. A verdade é que foi todo un honor que fora a súa alumna, e moitísimas grazas por todo, bueno, xa me emociono. Moitísimas grazas e noraboa, noraboa. Doña Marisa marcou a miña vida moito e teño que dicir que lle estarei eternamente agradecido porque veo á miña casa falar con meus pais para que me mandaran estudiar, que daquela, bueno, era unha situación complicada porque non era fácil eso. E doña Marisa falou con José Amás con Nieves alá no Vilar da Vá e non accedeu hasta que dixeron que sí. Gracias a eso eu pude estudiar BUP, fixen FP administrativo, levo 30 anos traballando e a día de hoxe só lle podo dicir a doña Marisa moitas gracias, unha aperta moi grande e un bicazo porque o que ela fixo por min non o fixo nadie.